Estamos a máis de 600 metros de altura, no Monte Xiabre, entre os concellos de Vilagarcía de Arousa, de Catoira e de Caldas de Reis. Ves a ponte do ferrocarril que cruza o río Ulla? Pois desta beira de aquí, en Catoira, hai uns muiños de vento restaurados. Desde o século XVIII, a moenda de millo e outros cereais tivo en Galicia un papel fundamental no desenvolvemento da economía rural. Eran innovadores, porque a súa maquinaria era similar á que tiñan os muiños de río, pero din que o seu dobre sistema de aspas era único en Europa. Fíxate na illa que hai na desembocadura do Ulla. Esa é Cortegada, que forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, e fronte a ela está Carril. E á súa esquerda, mira, Vilagarcía. Esta zona está moi habitada desde hai moito tempo. Na contorna localízanse uns túmulos funerarios do Neolítico. Tamén hai por aquí, preto, uns restos dun poboado castrexo que houbo no Pico da Xaiba. E os veciños de Castro Gundín contan que existe un túnel subterráneo que une a súa parroquia co castro e outro que o levaba ata Fonte Loureiro.